Moi boas tardes, un saúdo de Manuel Vicente. Completan o noso equipo Javier Balea e Dani Pizarro. Somos o equipo de Efervesciencia. O último que un sabe é por onde empezar. Isto é de Blaise Pascal. Para levarlle a contraria ao Pascal, desta volta temos moi claro por onde empezar, porque cómprenos dar as grazas. Onte celebramos no Teatro Principal de Santiago de Compostela a gala de 10 anos de Efervesciencia. Unha gala que coidamos foi todo un éxito grazas ao traballo e á xenerosidade dun número incontable de amigos. O resultado habédelo de escoitar as 2 vindeiras semanas. E de onte a hoxe non houbo tempo abondo a que nos baixase a adrenalina, así que non tiñamos outro xeito que comenzar que dándovos a todos as grazas. E agora xa nos podemos centrar nos contidos desta edición. Hoxe converterémonos en observadores de nubes, cambiaremos de fase lendo cómics e capturaremos os enigmáticos rayos cósmicos de alta enerxía. Benvidos á Efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencias en contraindicacións. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Enrique, xa son moitos os anos que levades traballando neste proxecto internacional OUGIR, que ten lugar na Pampa Amarela, en Argentina. Pois sí, levamos xa máis de 20 anos. A cousa empezou un pouco de casualidade, porque escoitei unha charla en 1994 en que propoñían construir este experimento en España. Aquela sorprendeume un pouco porque non había moita xente traballando neste campo, eu era uno deles, e pensei que debería haber sabido desto antes. Entonces, a partir de entón, púseme a iniciativa de a persona que deu a charla, que resultou ser Alan Watson, que era uno dos gestores do experimento, pues púseme a buscar sitios donde podía construirse aquí en España. E así conocí a esta persoa, Alan Watson, tamén conocí despois al outro gestor que morreu o ano pasado, que foi premio Nobel, James Cronin, e traballamos xuntos moito con os dous, fundamentalmente buscando a posibilidade de ver partículas que pudieran venir moi inclinadas, os rayos cósmicos moi inclinados, e así empezamos a traballar en este tema. El objetivo inicial era buscar neutrinos, e despois resultou que deu para moitas outras cousas, entre outras para facer posible o que sale, o resultado que saleu publicado recientemente en a revista Science. A revista Science ven de publicar, de facer público, un resultado moi importante do Observatorio de Rayos Cósmicos Pierre Auger. E nese traballo que ten máis de 400 asinantes, o que indica que é unha colaboración intensa de científicos dunha chea de especialidades, hai importantes nomes galegos, entre eles o de catedrático de Física da Universidade de Santiago de Compostela, Enrique Zas. Enrique Zas, moi boas tardes. Moi boas tardes. Que son os rayos cósmicos? Que é eso que detectades neste observatorio que é un tanto especial? Bueno, os rayos cósmicos son partículas, protóns, ou núcleos de outros elementos que están chegando continuamente á Terra. Chegan con moitas enerxías, poden vir con altas enerxías ou con baixas enerxías, e chegan con bastante frecuencia. De feito, son parte da radioactividade natural a que estamos sometidos nós. E nós estamos buscando, digamos, dentro de todo ese campo que é moi grande, moi extenso, estamos buscando estudiando os que ten máis enerxía que se han detectado xa máis, que son enerxías realmente moi altas.
Estos podría ser como si pensamos un pelotazo desos de Nadal que van case a 200 km por hora. A pelota de tenis é bastante grande para o que traballades vos. Se esa enerxía, que nos parece xa bastante, a concentramos nunha partícula como pode ser un protón, esa enerxía está moi condensada. Exactamente, comparada con a experiencia que temos nós das enerxías das partículas, normalmente pois unha enerxía descomunal. No, comparada, por exemplo, con as enerxías que se aceleran en el LHC del CERN, pois as enerxías destas partículas son aínda moito máis altas, son 1.000.000 de veces máis altas. Son enerxías que non somos capaces de xenerarnos na Terra, sin embargo a naturaleza, de forma natural, as produce en obxetos, en sitios que non sabemos, non conocemos, pero que ten que ser moi espectaculares, porque ten que ser moi grandes, ten que tener unos campos magnéticos extremos, son obxetos que nos gustaría entender, deben de ser moi espectaculares para ser capaces de acelerar estas partículas. 1.000.000 de veces máis enerxía que o LHC, o CERN. De feito, o LHC é todo un prodixio tecnolóxico. Se falamos de magnitudes, para os que queiran ser máis precisos, o reto tecnolóxico do CERN é alcanzar os 14 teraelectronvoltios, pero, sin embargo, as vosas enerxías son 1.000.000 de veces máis. Xa non falamos de teraelectronvoltios, senón de hexaelectronvoltios. Son partículas moi enerxéticas. Realmente, se non entendo mal, o importante destas partículas que son moi enerxéticas é que existe a posibilidade, como vos vides de demostrar, de ver cal é a orientación de onde veñen, porque ao estar cargadas son alteradas a súa dirección polos campos magnéticos que se poden atopar pola súa viaxe polo espazo, e de feito hai partículas menos enerxéticas que cando chegan á Terra se dispersan tanto e é como unha néboa, non? Que non se sabe de onde veñen, pero estas, como son tan enerxéticas, temos a posibilidade de ver de onde veñen, e a pregunta era, veñen da nosa galaxia ou veñen da alén da nosa galaxia? Efectivamente, as partículas como están cargadas, pues dan como curvas, como circunferencias, pero cando ten moita enerxía esas circunferencias son tan grandes que si non ven de moi lejos, pues entonces chegan con unha pequeña desviación de dirección original. Eso permitiría, digamos, si somos capaces de reconstruir as direcciones de donde proceden, pues seríamos capaces de identificar as fontes que as emiten ou saberíamos onde están esas fontes e sería máis fácil identificarlas. Entón, isto ha sido unha carrera de fondo en la cual non se ha conseguido facer de forma así tan clara, es decir, non se ha podido decir, bueno, estas partículas vienen de este tipo de objeto, pero sí hemos podido claramente, y esto es lo que hemos informado en este artículo, que si miramos en una dirección del espacio concreta, detectamos una cantidad de partículas mayor que si miramos en la dirección opuesta. Y a medida que vamos variando la dirección de esa dirección privilegiada en la que hay más a la dirección opuesta en la que hay menos, pues va disminuyendo de forma continua, digamos, el ritmo de partículas que van llegando. Sei que se pode facer unha estima de distancias, falamos de 100 megaparsecs, que son como uns 326 millóns de anos luz de distancia da Terra. Efectivamente, estamos hablando pues de distancias intergalácticas. Esas son as distancias en las que poden estas partículas viaxar sin perder moita enerxía. Para saber exactamente o que fan as partículas temos que saber exactamente que es lo que son. E tamén isto é unha cousa na que estamos traballando, pero é extremadamente difícil porque, claro, nosotros detectamos estas partículas non individualmente, sino porque cando chegan á atmósfera, como ten tanta enerxía, o que fan é interaccionan e producen moitas partículas, cada unha destas partículas volve a interaccionar e produce outra vez moitas partículas, e ao final o que pasa é que toda a enerxía se convierte en materia, se convierte en, a lo mellor, 1.000.000 de partículas, que todas primero viajan prácticamente paralelas a la dirección da partícula original, se espallan un pouco, entonces forman unha especie de filloa gigante que cando chega ao chan, pues ten aproximadamente varios kilómetros de radio. Entón, nós podemos detectar unha superficie, pues a mellor próxima a la provincia de Pontevedra, como é a que temos de 3.000 kilómetros cuadrados, poniendo unos detectores cada kilómetro e medio, podemos detectar esa filloa cando chega
ao chan. E sabendo os tempos de chegada das distintas partes da filloa ao chan en distintos sitios, podemos deducir de que dirección procede. Pero claro, para ser capaz de decir cal é a partícula original que xenerou esta filloa gigante, pois é difícil, porque o máis importante da filloa é de onde ven, canta enerxía ten, que tamaño ten. É un desafío considerable ser capaz de facerlo. Estamos en elo e hemos avanzado en este respecto, pero todavía nos falta seguir avanzando, porque, entre outras cousas, tampouco sabemos exactamente como se comportan as partículas a estas enerxías tan altas. Estas filloas cósmicas, que é unha representación moi gráfica de esa partícula única que colide, impacta coa atmósfera e se vai duplicando, vai xerando outras partículas, formando esa filloa que en vez de aterrar de xeito totalmente horizontal, ten certa inclinación, unha parte da filloa chega un chisco antes que outra parte da filloa, e ese pequeno desfase sirve para detectar, para saber de que parte do espacio veñen estes rayos cósmicos de tanta enerxía neste observatorio que son, como dixeches, 3.000 km cuadrados, 1.600 detectores que realmente son grandes tanques contentores de auga que, cando chegan esas partículas, emiten unha lixeira luz que é detectada, e con un complexo sistema informático pois fanse todos eses cálculos. Un proxecto que supoño que no principio parecería prácticamente inabarcable, no que hai problemas técnicos que se tiveron que superar, que poden parecer sinxelos, como pode ser que estes detectores teñan a súa propia autonomía, que podan funcionar sin que ninguén este ali, que non pase nada, e que explican estes máis de 20 anos de traballo do vosso grupo de investigación xunto con outras moitas máis persoas. Pois efectivamente ha sido unha carreira de fondo. Ao principio o principal problema era como poder transmitir a información, quizá o principal reto, ¿no? Como poder transmitir tanta información desde un espacio tan grande, ¿no? Esa información ten que transmitirse moi rápido a algún sitio, procesarse e despois decidir si é interesante ou non interesante, porque se non temos tanta información que non temos sitio para guardarla, temos que decidir que é interesante, ¿no? Entonces, este foi uno de los desafíos principales, que dio lugar al sistema de comunicaciones, por ejemplo, que después acabó utilizándose pues para sistemas de aviso para trenes en Escocia, donde tienen vías únicas, ¿no? Este fue una de las aplicaciones tecnológicas y aplicaciones prácticas, ¿no? Muy útiles. Pero bueno, este fue, por ejemplo, uno de los desafíos. Otro de los desafíos era cómo construir, cómo poner los tanques estos en algún lugar del mundo, porque no es fácil encontrar un sitio con 3.000 kilómetros cuadrados donde puedes hacer esto, ¿no? Donde tienes que alquilar el terreno, pedir permiso para poner el tanque, que no te pase un río y te lleve el tanque, cosa que pasó. O sea, claro que han pasado muchas cosas y hemos tenido todo tipo de anécdotas, ¿no? Se nos han congelado todos los tanques una vez que baixou moita temperatura, fixe un frío moi forte. De feito non pasou nada, pero bueno, estos son problemas técnicos que ten solución, se estudian, se observan, se calibran continuamente, e por lo tanto sabemos como resolver esos problemas. O importante tamén é o equipo humano que se forma a partir desta infraestructura, que por lo menos unha cousa que acontece no voso caso. Bueno, aparte é unha das máis gratificantes en concreto para min, ¿no? Porque levamos moito tempo pues traballando con xente nova que sale da facultade, que despois empeza a facer o doctorado. Hemos formado a 10 doctores en total en este experimento. Hemos formado a máis en outras cousas, pero bueno, en este experimento en concreto hemos formado a 10 doctores, e deles, pues por exemplo, hai varios que siguen todavía traballando en el experimento, pero hai dos que ten alta responsabilidad, ¿no? Como por exemplo Inés Baliño, que traballa aquí con nós, ou Lorenzo Cazón, que non pudo traballar con nós porque non hemos encontrado ainda como metelo, pero que está traballando en Lisboa, e ambos dirixen, digamos, unas partes importantes de lo que é o análisis dos datos do experimento, ¿no? En el caso de Inés en concreto, el estudio das cascadas inclinadas, que son, al ser moi inclinadas, nos permiten ver máis parte do oceo. Entonces, al ver máis parte do oceo, podemos comparar mellor
unas partes con outros e saber que efectivamente venen máis de unas partes que de outras. O sea que, en este caso, el traballo de ver rayos cósmicos que ven moi casi horizontais, pues ha sido de gran relevancia para este descubrimiento. Enrique Zas, catedrático de Física da Universidade de Santiago de Compostela. Parabéns por este traballo que agora ve resultados, pero que hai que contalo, hai que explicalo. É un traballo de fondo, carreira de fondo, de investigación, de moitos anos, de resolver moitos problemas prácticos e tamén moitas cuestións teóricas. Todo iso para coñecer mellor estes rayos cósmicos ultraenerxéticos, de onde veñen e que o que os produce. Moitas grazas, Enrique. Muchísimas gracias a vos. Un placer estar con vosotros. Mi investigación sugiere que la exposición a una gran tormenta cósmica provocada por el Sol pudo desencadenar la evolución de la vida en el planeta. Dentro de 6 semanas, otra nube con el mismo perfil pasará junto a nuestra órbita. Un estudio realizado en el espacio podría suponer un progreso en nuestros conocimientos de la estructura del genoma humano, curar innumerables enfermedades, prolongar la vida humana, dar a los niños la oportunidad de vivir más tiempo, ser más fuertes, más sanos, más... Por favor. Aún no he acabado de exponer mi propuesta. No, yo creo que sí. Sigues como siempre, estirando el brazo para alcanzar las estrellas con el peso del mundo sobre tu espalda. Pero los sueños no pagan las facturas, ¿verdad? ¿Lo has olvidado? En la universidad hablamos de trabajar juntos. Pues eso es lo que iba a proponerte. La tormenta es letal, pero estos escudos en la sala de control están diseñados para proteger a todos sus ocupantes. Así que no solo quieres mi dinero, sino mis juguetes. Dime, la NASA no confía en ti, ¿por qué iba a hacerlo yo? Sabes cal é o segredo dos nosos emprendedores para gañar partidos? O talento. Por iso en Galicia somos capaces de alcanzar aquelo que nos propoñemos, porque contamos con persoas creativas e con empresas punteiras en sectores como a automoción, o textil ou o naval, porque os nosos centros de coñecemento e o tecido industrial teñen o apoio da Xunta para seguir apostando pola innovación e o emprego de calidade. Galicia é unha terra de oportunidades que pensa no futuro das súas mozas e mozos, que cree no seu talento e na súa capacidade para poñer en marcha novos proxectos que demostren ao mundo o ben que sabemos facer as cousas. Por iso elixe futuro, elixe Galicia. Este partido gañámolo xogando na casa. Necesito con urgencia transfusión de efervesciencia. Estreamos sección en efervesciencia e atopámonos nunha biblioteca escolar. Estamos en Vigo, no IES Alexandre Bóveda, tamén coñecido como o Colla 2. Non si, Dani? Pois sí, este é o nome histórico do centro. Dani Pizarro é profesor deste instituto, profesor de tecnoloxía, e el vai a ser o noso guía pola banda deseñada e pola ciencia. Pois sí, eu levo aquí colaborando coa biblioteca do centro, mercando libros e tamén cómics, en concreto cómics de ciencia, que parece que non, pero xa hai unha variedade importante de temas científicos tratados nos cómics. En cada vez que teñamos esta sección de banda deseñada e ciencia, habemos presentar un ou dous cómics, bandas deseñada relacionadas coa ciencia e coa tecnoloxía, porque estamos a falar dun xénero literario que ás veces é considerado como un xénero menor, pero xa é adulto. Pois sí, o cómic é unha das artes máis vivas neste momento, e convén defendelo e promocionalo. Moita xente aínda ten como, un desprezo aos cómics, penso que un pouco froito da ignorancia de non coñecelos, pensar que son produtos infantiles, unhas lecturas así para nenos pequenos, cando, hai unha cantidade inmensa de cómics para adultos ou non tan adultos, pero que tratan temas serios, como por exemplo a divulgación científica.
Un dos grandes retos da educación é conseguir que a rapazada lle teña gusto pola lectura. É unha cousa na que hai varias liñas de abordaxe. Eu coido que a clásica que pensamos todos moitas veces son nas lecturas obrigatorias, que toda unha clase hai que ler tal libro e logo hai un examen. O que pasa é que eso non sei se esa abordaxe é a mellor solución ou se sigue facendo. Ben, sigue a facerse en determinadas asignaturas como lingua galega e lingua castelá, pero tamén hai metodoloxías complementarias que optar por unha liberdade máis de lectura. Nas bibliotecas dos centros, que é un dos sitios principais agora en calquera centro educativo, a biblioteca, todas as tarefas que se coordinan dende logo se está promocionando o gusto pola lectura e que cada rapaz vaya escollendo os seus libros. Son metodoloxías complementarias, pero está claro que o fundamental é recoñecer que as persoas somos distintas e que cada un ten os seus gustos e os seus ritmos de lectura distintos. E ti nunha cousa na que teimas é en axudar a que os compañeiros poidan ver que cando se fan mesmo lecturas obligatorias ou recomendacións de lecturas hai unha fonte que está pouco explotada que é a banda deseñada. Sí, a banda deseñada é outro medio artístico, non é literatura, nin é cine, pero dende o meu punto de vista mistura algunhas das vantaxas das dúas cousas. Por unha parte ten a velocidade personalizada de lectura propia das novelas, dos libros, cada quen vai lendo ao seu ritmo, e ao mesmo tempo é unha lectura gráfica, unha lectura con imaxes. Para moitos profesores aínda hai un desprezo a cultura audiovisual, non? A transmitir cultura a través de imaxes. Penso que iso temos que ir modificando porque vivimos na cultura da imaxe, nos guste ou non. E eu coido que mellor unha das ventaxes que ten a banda deseñada é a capacidade de poder facer reler as obras e darlle sentido. Digamos que o mellor en literatura sempre dá certa preguiza, pois ti liches unha obra que che gustou, que che prestou, e, volver a lela, o mellor lemos unha vez e xa está. Pero eu penso que o bo que ten a banda deseñada é que ten esa capacidade de que volves a ler e surden moitos máis detalles. O mellor nunha primeira lectura, o mellor te quedas coa historia, na segunda xa disfrutas máis dos detalles, digamos que presta a ter estas lecturas recurrentes. Sí, esa opción sí que a ten a banda deseñada. Nese tema, por exemplo, asemellaríase un pouquiño ás películas, que podes revisalas. Revisar novelas ou libros, pois normalmente non é algo que fagamos. Os cómics sí que é algo que adoitamos a reler cando é do noso interés. E que dificultades hai a hora de facer recomendacións de cómics na aula? Dificultade de acceso, de coñecemento? Cal é a recepción dos rapaces? A ver, se falamos de cómics que teñen un interés didáctico, lóxicamente o meu obxectivo é que sexan os profesores e profesoras quen os recomenden. Porque os rapaces, lóxicamente, o que van é ir por cómics, digamos, de entretidos, que poda ser unha lectura agradable, pero entretida. Os cómics didácticos teñen que ser os profesores e profesoras ou ben obrigando ou ben recomendando a súa lectura, dicindo que ten de especial este cómic, porque deberían ler este cómic, para ilustrar certos temas que se están a tratar en clase. Un medio máis que ten moito aproveitamento didáctico para moitas asignaturas, non só as propias de lengua e literatura española, galega ou inglesa, senón en ciencia, en tecnoloxía. E xusto estamos nesta biblioteca do IES Alexandre Bóveda de Vigo, estamos xusto falando en fronte da sección de Historia. Temos aquí coa súa clasificación decimal, Historia de España, Historia de Galicia, Historia de Vigo, e o cómic que imos recomendar esta tarde tamén é de Historia da Ciencia, no século XX. Sí, este cómic chamase Cosmicómic, el descubrimiento del Big Bang, é un cómic editado en castelán por parte de Salamandra. Pois permitiría a un profesor que optara pola súa lectura en clase abordar a cosmoloxía, como foi evolucionando a visión cosmolóxica ao longo do século XX.
Polo tanto, sería un cómic para levar a clase de física e química, dependendo do curso, máis ben un curso como cuarto da ESO, primeiro de bacharelato, pero un cómic que ilustra, penso que moi ben, temas que seguramente teñen unha complexidade científica. É dicir, con este cómic ilustramos un tema bastante complexo e, sobre todo, facemos unha cousa fundamental. Presentamos a ciencia non como un coñecemento pechado, senón como unha metodoloxía e un coñecemento aberto que vai evolucionando. Fai 100 anos tiñamos unha visión cosmolóxica, agora temos unha visión cosmolóxica distinta e neste cómic vemos ese proceso. Defender a visión da ciencia como un proceso para mí é algo fundamental que non logran a maioría dos profesores de ciencias cando simplemente dan definicións de conceptos. Isto que estás a dicir de que esta evolución da cosmoloxía nun século é radical, no libro recolle un dos eventos da historia da cosmoloxía, un debate hai exactamente casi un século, onde se poñía en cuestión se había máis dunha galaxia. Coñecíamos a nosa galaxia, a Vía Láctea, e non sabíamos esas nebulosas, esas estrelas diluídas que vían os astrónomos, non sabíamos se eran a nosa propia galaxia ou se eran outras galaxias. E a partir de aí ven unha chea de cousas. E, ademais, este mérito de que o coñecemento, os actores que aparecen aquí, os protagonistas, cada un van accedendo a unha parcela de coñecemento, van dando pequenos pasos que se van complementando. Incluso hai veces que uns descubren unhas cousas e que están ao lado non o saben. Efectivamente, para ese outro aporte fundamental deste cómic, ver o coñecemento científico como produto de moita xente colaborando e discutindo entre eles, discutindo distintas visións, distintos aportes de datos. Por exemplo, é moi significativo, neste cómic vemos a Einstein recoñecendo que tivo un erro grave, cando apostou polo que o universo era estático e que non estaba en expansión. En algún momento, pues, Einstein, que lógicamente é un gran científico, tivo que recoñecer que era un erro a súa apreciación e que o correcto si era afirmar que o universo estaba en expansión tal como, digamos, afirmaban de alguna maneira os datos. Pero eses datos nunca o sea, a xente pensa que a ciencia é coller uns datos e facer unha interpretación directa. Non, se recollen uns datos, pero logo hai moitas liortas para interpretar eses datos. E tamén aparece, inda que sutilmente, o contexto social dos descubrimentos, porque cando aparece Einstein neste Cosmic Comic, aparece unha famosa entrevista que lle fixeron en Berlín o New York Times, aparece tamén a tensión social que se vivía na Alemanha pre-nazi, que tivo unha presión bestial sobre Einstein. De feito, houbera un libro de, non sei, 100 autores contra Einstein e cousas así. E dixo Einstein, bueno, con que houbese un que tivese razón, chegaría, non? Pero eso tamén aparece. E unha cousa que a min me gusta, sobre todo ao principio, é que conta a historia de Arnos Pencias, que é o inicio e o final do libro, e conta como este foi un neno que foi un emigrante, un de fora, o sea, de como tivo que fuxir da Alemanha e chegar a Estados Unidos e neste tempo no que de pechar fronteiras moito lle debemos a ciencia de xente que tivo que emigrar por diferentes causas, pola guerra, que fixo a nova vida noutro sitio e moitos dos grandes científicos do século XX nacen de aí. Sí, creo que falo agora como profesor que intentar contextualizar a ciencia e os científicos e as científicas é importante, porque cando en clase damos conceptos e citamos a lei de Faraday, vale, moi ben, pero cando surde a lei de Faraday, quen é Faraday, etcétera. Parece que iso é perder o tempo, porque estamos dando como un coñecemento que non vai ser útil a nivel técnico, pero en realidade penso que os alumnos se contextualizan o coñecemento, quedanlle máis claro as cousas. É dicir, mira, a visión cosmolóxica pois foi
foi cambiando neste século debido a unhas persoas que tiñan o seu contexto social, e o contexto social moitas veces influe de maneira decisiva neses avances científicos que realizan estas persoas. Outra dos méritos que ten coido que este Cosmic Comic, non sei que che parece, é que ten unha especie de como se fixo. Ver como se fixo o cómic, neste caso interesante. Direiche que eu, non considero que sexa un cómic brillante en canto a obra artística, é dicir, o debuxo é funcional, está ben representado, pero non é un cómic que se contara unha historia de ficción, a mellor eu non o tería mercado, sería un cómic máis e seguramente non sería especialmente brillante. Que hai que suliñar deste cómic que o guionista non é un autor de cómics, é un astrofísico, Amadeo Balbi, e como tal, os seus coñecementos científicos, lógicamente, son moito maiores que os seus coñecementos sobre narrativa gráfica. Logo o dibuxante, que é Rossano Picchioni, fai un traballo normal. O debuxo penso que acompaña, é importante comentar o debuxo, que se chama narración gráfica, é o propio do cómic. É un debuxo correcto. Que sirve a historia, que non estorba, que o mellor pros devoradores de cómics, o mellor, seguro que hai na parte artística cousas máis logradas, pero eu coido que o punto forte deste Cosmic Comic é a contundencia da historia, os nesos, o ben enfiado que está. De feito, todos os personaxes son reais, a física que se conta é física verdadeira, física auténtica, e ademais, para logo quen ten a dúbida ao final, é unha cousa curiosa, conta de exactamente, onde hai un poquinho de recreación para poder cadrar a historia, xuntar personaxes, pero son 2 ou 3 detalles, logo o resto é fundamentalmente verídico. Pois esta é a primeira recomendación desta sección que abrimos en Efervesciencia con Daniel Pizarro sobre banda deseñada e ciencia. E ademais, quen quera ir sabendo máis destas cousas, estás nestas de abrir un blog onde vas poñer cousas de banda deseñada, ciencia e tamén videoxogos. Pois sí, faremos o traballo pouco a pouco e será o cómic cambiodefase.wordpress.com. Cambio de fase, un nome moi de gamers, non? Tamén científico, penso eu. Na sección de hoxe falaremos dunha das actividades máis características do outono, a recollida de cogomelos. En Galicia hai máis de 1.600 especies de cogomelos. Moitas delas son tóxicas e algunhas incluso mortais. Unha das especies máis tóxicas é a Amanita phalloides, posto que a súa ingestión provoca unha grave intoxicación que pode causar a morte. Porén, fronte á situación de intoxicación por esta especie, existe un antídoto eficaz, a ingestión de carne crúa, xa que no estómago anula a toxina por unión á actina, proteína responsable da contracción e relaxación muscular. Probablemente o cogomelo máis doado de identificar sexa a Amanita muscaria, xa que é o que se adoita a utilizar para ilustrar contos ou nos debuxos animados. Este fungo contén concentracións tóxicas de muscarina, un alcaloide cun efecto parasimpático que provoca salivación, lacrimación e trastornos neurolóxicos. O seu antídoto é a atropina, un anticolinérxico que suprime os efectos do sistema nervioso parasimpático. Outra especie que pode prexudicar a nosa saúde é a Lepiota brunoincarnata, que contén amatoxina, unha toxina que provoca gastroenterite e vómito. Como recomendación final,
Se sodes afeccionados a esta actividade, lembrade que é fundamental estar ben informados para non levar ningún susto ou desgusto con algunha destas especies. Metémonos na nosa máquina do tempo espacio-temporal e levamos os nosos micrófonos do Laboratorio Sonoro de Efervesciencia ao terceiro Congreso Internacional de Observadores de Nubes, que ten lugar na Granxa Escola Barreiros en Sarria. É a terceira vez que se leva a cabo este evento, que eu considero que é un dos eventos máis orixinais que hai na esfera do que podíamos chamar cultura científica, porque é cultura para todos. Esta é a terceira vez que vimos con nosos micros e que temos o gusto de falar con Fernando Fuentes. Moi boas tardes. Buenas tardes, que tal? Moi ben, Fernando Fuentes é un dos culpables de que este grupo de persoas se reúnan en torno a unha temática que pode parecer efémera, e esta palabra non é casual, senón que crea afición, e crea afición ás nubes. Primeiro, observar as nubes. Esa é unha delicia que de momento aínda é gratis. Ou non? Non demos ideas. Fernando está detrás da organización deste congreso, e a min, eu recordando cando era o primeiro congreso, unha das cousas que se dicía era: non somos frikis, somos poetas. Pues mira, hoy hemos escuchado de una persona que está aquí presente ahora mismo, cuando ha acabado la charla de Esmeralda barriendo sobre las nubes en el cine. Pero bueno, esto es un congreso de poetas, ¿no? Pues sí, hay un aliento poético que nos interesa muchísimo, ¿no? Y en la base de este encuentro que Germán Díaz y yo soñábamos desde que nos conocimos estaba la de que cualquier persona que viniera tuviera la capacidad de hablar no desde la esfera del nano especialista, ¿no?, que personalmente no me interesa nada, sino de la persona que es capaz de poner en relación todos los ámbitos del conocimiento humano para amplificar ese conocimiento, no para reducirlo cada vez más a una cajita cerrada, ¿no? Un concepto renacentista total. Pues sí, hay que decirlo, sí, somos bastante renacentistas y bastante románticos. Falábamos dos poetas. Jesús Aguado, moi boas tardes. Boas tardes. No teu caso, a túa participación é unha participación doble, porque estás aquí como poeta, pero tamén hai unha sorpresa que anunciou no inicio deste congreso Fernando, que é El Tratado de las Nubes de Rafael Pérez Estrada. Bueno, es un libro semisecreto. Fernando, como gran nefelibata, lo descubrió. ¿De culto total? De culto total. Y ha tenido el acierto, porque ha sido idea de él, idea de los que organizan este congreso, de reeditarlo en una edición preciosa, limitada, hermosísima, yo creo que muy necesaria, precisamente en un contexto como este. Es una taxonomía poética de las nubes hecha con gran sensibilidad, con gran inteligencia y abierta a muchas interpretaciones, porque no alguna también es paracientífica o semicientífica, ¿no? Unha cosa que se ten dito aquí: as nubes non son obxetos, as nubes son movemento, transformación, dinamismo. José Miguel Viñas, boas tardes. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Cal é a mellor definición de nube que te tes atopado como meteorólogo? Bueno, hoy lo que comenté en la charla es que no son vapor de agua. Eso ya para aclarar las cosas. Eso é de primeiro de nefilebatas. Atención, díseme a palabra dos seguidores da deusa Néfele o Nefele. Néfele, que la diosa griega de las nubes. A deusa das nubes. Eso de primeiro. E de segundo, que hai que saber das nubes? Bueno, las nubes se pueden abordar desde muchas ópticas y lo estamos comentando, ¿no? Yo siempre me acerco más a la parte meteorológica de ellas, que también es interesantísima y está ligada a muchas historias curiosas. En este congreso pues he tenido la oportunidad de hablar de Luke Howard, que fue a finales del siglo XVIII, principios del XIX, la persona que por primera vez logró clasificarlas, algo que realmente era heroico, porque hasta ese momento, en toda la historia de la humanidad, nadie lo había conseguido hacer. Y no solo eso, sino que le puso nombres en latín.
lo cual ayudó a la difusión de su clasificación. Y lo hizo además tomando como modelo la clasificación taxonómica de Linneo. Ese tipo de mezclas de personajes históricos relacionados con la ciencia, con esa ciencia romántica que nos gusta a todos, pues engarza fenomenalmente bien con el tema de las nubes que estamos abordando aquí en el Congreso. Temos que dicir que non o saiba aínda que José Miguel Viñas é meteorólogo, é comunicador e como tal é vicepresidente da ACOMET, que é a Asociación de Comunicadores de Meteoroloxía, porque, inda que non nos demos conta, temos moitas veces queixa de que hai pouca divulgación científica nos medios de comunicación, pero polo menos en todos os medios hai todos os días uns minutos diarios de pura comunicación científica, que é a comunicación do tempo. Sí, y además la buena noticia, y yo creo que todos los que nos escuchan son muy conscientes de eso, es que ya la excusa no es únicamente informar de lo inmediato, cómo va a estar el tiempo mañana, sino que esos espacios que, para fortuna de los que nos dedicamos a la meteorología, están todos los días en los medios, están dedicando ya cada vez más tiempo también a la divulgación. Y yo creo que es ideal usar esa plataforma para informar, que eso ya se hace desde hace muchos años, pero también para divulgar, para hablar pues de nubes o para explicar por qué ocurre un fenómeno o mostrar fotografías, disfrutar de los paisajes nubosos, ¿por qué no? Y eso se está haciendo hoy en día en los espacios del tiempo y eso es un salto que hemos dado en los últimos años. Hace más tiempo pues no era así. Rubén del Campo, cantas cores teñen as nubes? Bueno, pues la verdad que las nubes en realidad son de una tonalidad que van del blanco al gris oscuro, pero a veces, como dices, si nos fijamos atentamente y según determinadas condiciones, podemos ver colores. Todos conocemos el arco iris, ¿no?, que es uno de los fotometeoros más habituales y más conocidos. E así xa sabemos o que é un fotometeoro. Se dices o arco da bella, xa sabemos o que... El arco iris es un fotometeoro, como su propio nombre indica, es un meteoro que consiste en una manifestación luminosa, lumínica, ¿no? Entonces, bueno, pues la interacción de la luz del Sol o de la Luna con algunos tipos de nubes o con otros meteoros da lugar a estos fotometeoros que muchas veces son efímeros, a veces persisten más, pero que siempre son muy, muy bellos y muy bonitos. E rematamos a presentación desta mesa neste terceiro Congreso Internacional de Observadores de Nubes con Rubén del Campo, que é técnico de meteoroloxía da EMET, da Agencia Estatal de Meteoroloxía, e ademais do teu traballo profesional, divulgador meteorolóxico. Sí, también, cuando me dejan, pues intentamos hacer algo de divulgación en las redes sociales, en un blog que tengo, aunque ahora está un poquito parado, pero bueno, siempre poniendo el foco, el objetivo de la cámara en las nubes, ¿no?, en sus colores, en sus formas, en su dinámica, un poquito todo. Eso nos ten pasado a todos. O ollo ven unha paisaxe, un ceo espectacular, pon a cámara e a maxia esvaécese, vaise. Que pasa aí? Como captamos unha nube? Cunha foto, cunha poesía, cun cheiro, cunha lembranza? Yo creo que en este congreso precisamente lo que se está poniendo de manifiesto es que lo más atractivo es juntar cosas distintas, es decir, observarlas desde la poesía, desde la ciencia, desde el cine, desde la fotografía, desde la literatura. Hay mil asuntos que al final en los que aparecen reflejadas las nubes, ¿no? Entonces, a mí es lo que más me atrae. Mira que me gusta explicar por qué se forman o por qué aparece una nube u otra, pero yo he disfrutado hoy muchísimo, por ejemplo, en la charla de las nubes en el cine. Me ha abierto los ojos, más todavía, porque sí, yo era consciente de que en el cine, pues de vez en cuando el recurso atmosférico se usa, ¿no?, con una intención por parte del director, pero he visto una serie de ejemplos que me han dejado absolutamente fascinado. Obnubilado, nunca mejor dicho. Isto contou Esmeralda Barrientos, como construindo as montaxes do cine, como o poñer unha nube pode paralizar o tempo. Sí, no, y una cosa que me gustó mucho también de la charla de las nubes en el cine, que me llama mucho la atención, es que, vale, las nubes pueden parar el tiempo, pero a veces, acelerando el movimiento de las nubes, aprendemos mucho sobre la dinámica de la atmósfera. Entonces me llamó la atención una película experimental de los años 30 de un observador meteorológico japonés que las aceleraba. Exactamente, gracias. Bueno, esos estén todos controlados, Fernando, ¿eh? Sí. Y claro, una técnica que hoy día se utiliza muchísimo para hacer animaciones de movimientos de nubes, que es el time-lapse, pues este señor ya en los años 30 del siglo XX fue uno de los pioneros. A mí me gustó mucho eso. Y además está esa confluencia, o que dicía José Miguel, eso,
que eses timelapse que tiñan un obxectivo científico de estudar as dinámicas dos ventos aí no Xapón, diante aí da máis icónica do Xapón, do Monte Fuji, eso que tiñan un obxectivo netamente científico, agora o reinterpretamos de xeito artístico. E precisamente acaba de unirse a nosa mesa, falábamos antes de as nubes no cine. Contou esta mañana Esmeralda Barrientos, contounos que cando aparece calquera cousa no cine é porque o cineasta, o director, quere metelo aí. E cando aparecen nubes é porque teñen que aparecer. Moi boas tardes, ¿qué tal? Buenas tardes, ¿qué tal? Sí, es cierto. Todas las imágenes que vemos son decisiones de los directores. Nada sucede por azar. Con lo cual, si las nubes aparecen en las imágenes es porque hay una decisión previa. Y habitualmente sí que las vemos siempre pues con contrapicados, algunos muy suaves, otros muy forzados, pero también hemos visto alguna nube filmada desde arriba, como las nubes de Kiarostami, de ABC África, en el avión. Esmeralda, traductora e crítica de cine. E contabas unha anécdota de Luis Buñuel. Eso, contabas unha anécdota de Luis Buñuel. Estamos nunha hora, neste momento, na programación, temos que dicilo, neste momento, na programación do Congreso hai unha división de tarefas. Ou ben podes a dar un paseo libre para ver nubes ou dormir a siesta. Digamos que debe ser dos poucos congresos que a siesta está establecida no programa. Opcional, siempre opcional. Vamos a ler literalmente, siesta mirando o ceo. Aínda que é opcional, claro, está perfectamente estudiado. Esta é a experiencia, terceiro congreso, xa estaba no primeiro, Goido. Sí, ya estaba. Que lle pasou a Buñuel coas nubes? Bueno, a Buñuel lo que le sucedió fue que al trabajar con Gabriel Figueroa, que fue su director de fotografía en Nazarín, le preparó una secuencia, bueno, un encuadre maravilloso, ¿no? Con las nubes al fondo, tal y como solía hacer con los grandes directores con los que él había trabajado, ¿no? Y entonces Buñuel, así en un arrebato de los suyos, enganchó la cámara y le dio la vuelta y dijo que él de nubes nada, que quería un encuadre mucho más real, ¿no? Para él, como más natural, que no fuera tan sublime como el asunto nuboso. Pero sin embargo, en el final de Nazarín, yo creo que Figueroa ahí le echó un pulso y sí que sale. De hecho, sí, es una de las secuencias que hemos visto. Atrás de todo esto, aparte de Fernando, a xente da Granxa Barreiros, están detrás músicos. Bueno, sí, es que... Está Germán Díaz aí, claro, detrás. Bueno, os músicos tamén teñen alma poética, ¿no? Sí, nosotros cuando Germán y yo fundamos Producciones Efímeras en el 2004, pues la intención ya era desarrollar en algún momento cuando pudiéramos este encuentro, ¿no? Era un sueño que compartíamos los dos. Y lógicamente a lo largo del tiempo que llevamos, pues ya han pasado 13 años, ¿no? Hemos conocido y ya conocíamos a muchos amigos músicos. Y este congreso además tiene una cosa que lo comentábamos en la comida con gente que nos pregunta, que viene de todas las partes de España, ¿no? Hay una frase muy extendida que dice que no hay que mezclar la amistad con el trabajo, ¿no? Yo soy abierto contradictor de esta frase, porque no hay nada más gozoso en la vida que trabajar con un gran amigo cuando a esa amistad se le une la profesionalidad, ¿no? O sea, de los grandes trabajos en los que se mezcla una gran amistad con una gran dedicación y una concentración a lo que se está trabajando, surgen grandes obras, ¿no? Y este congreso es el producto de esta mezcla gozosa de amistad, profesionalidad y trabajo, ¿no? Porque acabamos siendo amigos de nuestros invitados y todo se hace desde un espíritu de profunda amistad. Unha cousa curiosa é que a deusa das nubes, ás veces, cando precisamente queres nubes, non aparecen nubes. E vos tedes un plan B. É un plan B bastante xeitoso. Sí, bueno, ya veremos, porque parece que se está nublando, ¿no? Pero bueno, sería un plan B no deseado en este caso, pero en este caso sí. La imagen del congreso que hemos utilizado para hacer toda la difusión incluye un objeto que un naturalista suizo inventó en 1787, hizo varios prototipos, 88, para medir la intensidad del azul del cielo, ¿no? Él estaba muy preocupado, como en toda esa época en que las ciencias estaban empezando a nacer, hoy hemos visto Luke Howard, son casi coetáneos, ¿no? Pues toda ciencia empieza estableciendo una clasificación, ¿no? Una taxonomía, ¿no?
Y en este caso concreto, este hombre estaba obsesionado por el azul y por qué el azul del cielo variaba tanto de unos lugares a otros y qué era lo que podía estar interviniendo en ese cambio de tonalidad. Y creó un instrumento que él denominó cianómetro, ¿no? Por el color ciano y por metro de medir, y que acabó siendo de 52 texturas distintas de azul en las que y fue anotando a lo largo de sus expediciones a la montaña de Mont Blanc y a otras que hacía, cómo variaba este azul, para acabar elaborando una teoría sobre por qué el cielo es azul que ha acabado siendo demostrada, ¿no? Sobre esto, José Miguel. No, iba a comentar que este aparato, que ahora pues digamos que nos transmite el romanticismo de esa época... Que puedes tocar analógico, sí, cortar... Pero iba a comentar que fue bastante difundido por Alejandro von Humboldt, que en su viaje por América de varios años pues era uno de los instrumentos que llevaba. Y él, una de las anotaciones que hacía, a veces cuando ascendió el Chimborazo y ese tipo de cosas que hizo tan increíbles en esa expedición, pues se llevaba el cianómetro de Saussure y tomaba las medidas y ahí están los registros, vamos. Es una persecución de un imposible, ¿no? Porque él mismo, cuando hizo su primer prototipo de 16 colores, se dio cuenta de que con 16 no bastaba, pero es que tampoco le bastó con hacer 52, porque de hecho cuando en una publicación que hemos aportado, de la que hablaré esta tarde, ¿no? En las tablas que hace de la toma de medidas, que él hace 3 modelos de este cianómetro y se lo deja a otras 2 personas para medir a las mismas horas, acordadas, desde distintas localidades a distintas altitudes. Y se dan casos tan sorprendentes como que en una tabla de 52 colores anota que a las 12 del mediodía el color azul sobre el cielo de Ginebra era el 28,7. ¿No? Y dices, a ver, que me digan entre el color 28 y el 29 qué color es el 28,7, ¿no? O sea, es entrañable, es entrañable. A mí me produce una profunda emoción. Xa non temos tempo para máis, imos volver ao Alpendre, imos a gozar con máis cine con Esmeralda, co cianamómetro, ainda nos queda para o día de mañán todo o tema da poesía, os fotometeoros, son as cousas que se están a vivir e a compartir neste terceiro Congreso Internacional de Observadores de Nubes, e para xente que non tiva sorte de poder estar e que de seguir o tanto de todas estas cousas que pasan, a nosa recomendación é que boten un ollo pola Asociación Ibérica de Observadores de Nubes, ao pé da que está aí Fernando, e así, o mellor, pódense introducir neste mundo e ir contando, riscando no calendario os días que faltan pro seguinte congreso. Moitas grazas a todos, moitas grazas Fernando, José Miguel, Esmeralda, Jesús e máis Rubén. Moitas grazas. Efervesciencia. Patrocinado pola FECIT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía, Industria e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. Queridos ointes nefibelatas, isto é todo por hoxe. Pola semana frecuentaremos, como sempre, as redes sociais habituais, o Facebook e mailo Twitter. E nos escoitaremos o vindeiro domingo ás 3 da tarde na Radio Galega. Adeus.